Ana Penas, Teresa Portela, Bea Gómez ou Lidia Pérez. Esas son algunhas das mulleres que participaron neste documental. Pontevedra Gaña con elas naceu co obxectivo de homenaxear a loita e os éxitos do deporte feminino pontevedrés e así darlles a todas elas o recoñecemento que merecen. Queremos que sirva para honrar a aquelas mulleres de Pontevedra, tanto do noso pasado como tamén do noso presente e incluso do noso futuro, que levan traballando pola dignidade do noso deporte. Queremos que se coñezan e se valoren os seus triunfos, que se recoñeza como o que son, non? Triunfadoras e embaixadoras dun modelo de cidade que loita a buscar a igualdade, non? E queremos tamén que sirva de estímulo para animar a participar do deporte a todas as mulleres posibles e en todas as facetas posibles. O documental foi producido por Miguel Riaño, guionizado pola xornalista Silvia Vieito e editado polo realizador Fernando Portela. O produtor explicaba así os retos que se atoparon á hora de facer esta peza audiovisual. Era un reto para nós, digamos, fuxir do que son os deportes digamos que teñen máis peso pois tanto a nivel de Pontevedra, Galicia ou de España, non darlle unha representación multidisciplinar tanto nos diferentes deportes como a diferentes niveis do deporte, preparadoras, deportistas ou incluso nais, non? A adestradora do Arsil é outra das grandes protagonistas deste documental. Maite Méndez fixo fincapeose no esforzo que supón para as mulleres combinar o seu ámbito familiar co deportivo e o laboral. Ademais, quiso tamén enviar unha mensaxe a toda a sociedade. Non podemos baixar a guardia porque os medios siguen sendo poucos, as instalacións siguen sendo poucas, o apoio sigue sendo pouco, é un esforzo que hai que dimensionar moito máis por visibilidade, precisamente para animar as mulleres a seguir realizando deporte e tamén non só pola parte de visibilidade, sino tamén pola parte de promoción e de que se sepa, saibamos o esforzo que hai detrás de todo isto, non? Pontevedra Gaña con elas estrearás o vindeiro venres ás 8 da tarde no Teatro Principal. A entrada será de balde, pero debido ao protocolo COVID, todos os que queiran asistir deberán inscribirse a través do correo electrónico info@metropolis.coop.